A Cerga reclama aumentar os cupos de sardiña e acusa a cerqueiros galegos da mala situación do xurelo nos caladoiros. A Asociación de Armadores do Cerco de Galicia segue mostrándose firme na súa idea acerca da sardiña. A entidade asegura que a situación do produto nos caladoiros é boa, con moito recurso e de boa calidade. Por iso, a Cerga reclama un aumento nos cupos de 5.000 e 4.000 para poñer fin ao problema ao que se enfrontan os barcos máis pequenos. A sardiña tamén temos bastante sardiña no mar, vese sardiña. Que pasa? A sardiña tiña que dar un pouco máis de cupo. Xa se dixo, síguese dicindo, porque a sardiña pouco. Os barcos hai que poñer 5.000 a 4.000 de cupo. E os barcos teñen... A sardiña agora, para estes barcos pequenos que agora non teñen onde ir, porque nos agora a flota máis grande, marchamos todas para as anchoas. Pero os pequenos quedan aí, porque o xurelo no mar non hai ningún. Doutra banda, a asociación tamén mostrou seu enfado pola situación actual do xurelo e ataca o vicepresidente de Cerqueiros Galegos de ser os causantes da mala situación dos barcos pequenos. Deixouse traer o xurelo, porque eso non o di o vicepresidente de Cerqueiros Gallegos. Por que non di que os barcos que estuveron descargando non son a 40, 50 toneladas de xurelo? Di que os da Cerga que descargaron. Mira, botamos 4 anos traendo 9.000 kilos o barco que máis traía, e despois 7, despois 6. Este ano, dixaba, bueno, pois mira, xa que non nos queren firmar o aquel, vamos como a todos. E claro que fomos como a todos, porque levábanos 4 anos pingándoas, E os outros carjándonos para a terra con 9.000, e os barcos a 50, 60.000. Aí foi donde veo a ruína ahora dos barcos pequenos, que agora non hai un xurelo para meter a bordo. E botouse en terra a 0,30. Iso é onde había que aquelar. E dixo así moitas veces, ei, vámonos sentar e vamos poñer cupos que vamos joder o caladero. Bueno, pois agora o caladero está jodido de xurelos. E ha de recuperar cando cadre, Cando cadre. Así mesmo, José Blanco defendeuse das acusacións feitas polo vicepresidente de Cerqueiros Galegos, onde dicía que a cerca acababa cos caladoiros, entre outras cousas. O que non se pode vir aquí é a Cerga isto. Pero vamos a ver, se a Cerga desde que... Mira, estamos repartindo con barcos que non teñen ningún kilo. Agora van 3 ou 4 barcos para a anchoa, pero non teñen ningún kilo de anchoa. Bueno, pois os homens van ali a pescar. Os homens non teñen un kilo de xurelo, pero pescan xurelo a repartir. Vense aquí á televisión, que se ven aquí á televisión a contar mentiras. Aquí á televisión vense a dicir, se non, unha mesa redonda é a debatir diante das cámaras, Que para aí... Poñémonos ali e despois poñémonos os números enriba da mesa. Non é así, Todo o mundo ten direito a vivir, Ademais, a Cerga reclama que neste mes de marzo se leve a cabo unha apertura da campaña sardiña para os barcos máis pequenos, con cupos de 2.000 para que poidan facer fronte aos malos tempos polos que pasan.